Bueno, quero ser antes de nada a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro da Consellería do Mar, que parte a convocatoria, non? Que cubre Economía, Marta Villaverde. Tamén aos alcaldes de Outes e de Noia, o alcalde de Outes, Manuel González, e o alcalde de Noia, Santiago Freire. Tamén está con nos, por suposto, o representante das mariscadores, da Asociación de Mariscadores a Pez, que é o que leva a cabo este proxecto, Francisco Pérez Ñalguaro, por parte da Cofradía, e tamén os membros da directiva, vale? Carmen, Rosa, Santi, Los Ángeles, e despois hai, vexo que hai mariscadores, tamén, bueno, Daniel, perdón, da directiva tamén, Daniel Arreo, coordinadores das limpiezas Econoia, como Manola Lago, e Pastora, tamén, Pastora Lego e Gana, que foi das primeiras impulsoras do proxecto de Econoia, da antigua directiva. E, bueno, gracias por vir a todos. Econoia 5 ten un orzamento de 125.000 con 125.016,77 euros. Dúas limpezas de lixo e unha de argazo, de algas verdes, que se vai a realizar o ano que ven. Van a realizar estas limpezas o ano que ven. Van a participar 225 mariscadoras. E este ano o que se está facendo son actividades de divulgación e formación. Empezamos hai 5 días. De acordo, porque saliu, da que non saliu a resolución, si sabemos que o noso proxecto é elexible. Aí está esta guía, Coidemos o noso mar, que xa está na página web, vale? É un formato tríptico porque o vamos a imprimir. Neste tríptico danse as claves das principales fontes de residuos. Pois eliminar, primeiro, os antigos vertedoiros que encontramos enterrados a pé de mar. Despois, tamén cremos que se deberían eliminar os contedores e papeleiras nas zonas recreativas a pé de costa. Outra fonte de residuos moi importante que vimos con Econoia Mergullo son as artes de pesca abandonadas nos fondos. Tamén se atoparon nas prospeccións restos de pintura. Restos de pinturas, pero de pulir os barcos e dos propios asteleiros. E despois está outra fonte moi importante de residuos que é o tratamento das aguas residuais. E despois, como última acción de concienciación, temos o obradoiro de arte conexión mariño para darle unha volta a ese lixo, reutilizar e darle outra vida ao final a eses obxectos. Entonces, para iso vai vos falar xa Alicia Esbey, que están aquí, para explicarvos en que vai consistir ese obradoiro de conexión mariño que se vai realizar esta semana, de xoves a domingo. Bueno, pues solo explicar un poco lo que vamos a hacer. Entonces, aquí al lado, al lado, vamos a montar una mesa así como esto, con un apartado de herramientas, pistolas de silicona, y el otro lado con pintura. Entonces, empezamos con un pequeño vídeo, después explicamos lo que, digamos, los problemas del plástico para la gente que no sabe tanto. A vosotros supongo que no hace falta. Entonces, el sentido de esto es estimular la creatividad, o digamos, que aplique la gente su creatividad en algo que de primeras es feo, sucio, algo negativo. Es la basura que viene de la playa. Nosotros lavamos ya antes toda la basura, está con lejía desinfectado, y así se puede convertir
esta cosa fea, sucio, antiguamente ou anteriormente, a algo pois a persona es capaz en algo bello, algo bonito e con un proceso divertido. A min, este proxecto, ojalá que fora como outros anos, que tiñamos moitas xornadas, ora hai menos lixo, pero non deixa de ser importante. A min gustan os proxectos que se sen útiles, que ainda que se solo por quitar o que hai, que nas nosas costas e onde nós traballamos, e conciliar a xente, xa me parece que podía durar moitos anos máis e ter moitas máis xornadas. Eu estou ilusionado por estas dúas xornadas de recollida de lixo e tamén por las das casas, que é unha novedade, que ainda non sei como vamos a facelo, pero que tamén me parece moi útil. Xa non pola parte de concienciarse, senón pola parte de que nos traemos. E pouco máis, que espero ver a moita xente, que é unha barbaridade, a xente que se apunta. O alcalde de Outes, a Sí. Manuel González, Bueno, que, como sabedes, os concellos de forma totalmente altruista están xestionando os residuos que recollen os mariscadores, porque se tuviéramos que pagar toda esa xestión, claro, estaríamos pagando xa de outras cantidades, que sería un pouco difícil de executar. Así que temos que agradecer aos concellos que estén prestando ese servicio municipal para que isto se faga. Bueno, pois, dende o Concello de Outes, simplemente reiterar e subliñar o compromiso que temos con este proxecto que levamos tendo dende a primeira edición. Evidentemente, somos moi conscientes da importancia que ten tanto a ría como o ecosistema, pero tamén como espazo, digamos, onde moitos veciños e veciñas desenvolven a súa actividade económica e ganan o pan, non? Entón, para nós é unha cuestión esencial e todo o que poidamos facer en ese sentido, colaborando con Conoia, vamos a seguir facendo, igual que estamos facendo outros proxectos na mesma línea, non? Eu agora, escoitando a Esben e a Alicia, bueno, pois, eles son coñecedores, e vos sois coñecedores que temos un pequeno proxecto, unha aula sostible no Freixo, onde nós somos unha entidade participante, pero onde facemos algo tamén semellante, non? Que con plástico que se recolle, pois, despois entidades de inclusión social, a Divismur, a Misel e a Creva, pois ali nesa pequena aula teñen unhas máquinas que transforman ese plástico en chaveiros, en pezas. Iso é algo tamén moi interesante, mas se ataca dúas vertentes, non? A vertente medioambiental e tamén a necesidade de inclusión social, non? Entón, aproveito para subliñar iso e, bueno, pois, nada, agradecervos o traballo que facedes e que na medida das nosas posibilidades pois vamos a seguir colaborando con vos. Moitas gracias. Me paso agora ao señor alcalde Santiago Freire. Moitas gracias, Liliana, e creo que o proxecto Econoia, xa na súa quinta edición, demostrou desde o primeiro momento que era un proxecto útil, o sea, útil no sentido da colaboración de distintas entidades e distintas administracións, onde o peso fundamental é por parte das mariscadoras e mariscadores nese proceso de retirada, de eliminación dun elemento que evidentemente non debe estar ni nas nosas rías ni no mar. Liliana comentaba ao principio o volumen co que se encontraron na primeira edición seguramente é maior que o volumen que hai hoxe en día e eu creo que este proxecto foi útil tamén na labor de concienciación. Hai moita xente que, dende que se empezou co proxecto de Econoia, pois se dou conta de que certas prácticas non podían facerse e de que era necesario pois xestionar ese lixo ou ese residuo de outra maneira. Parabéns a directora xeral e a Consellería por continuar con este proxecto, a cofradía e a todos os implicados, porque de alguna maneira o éxito depende tamén do vosso traballo e creo que é un proxecto que non ten ningún cuestionamento ni ningunha pega porque ao final é difícil utilizar uns recursos mellor que a través deste programa. Por tanto, esa é un pouco a idea e naquilo que podamos colaborar do Concello de Noia, pois tamén poñernos a vosa disposición. Decirvos que, bueno, que nesta última edición de Marripo, da Orde das Xudas de recollida de lixo,
bueno, pois, o voso é un dos postos máis importantes, pero, bueno, aínda que pareza que unha recollida de lixo, dúas creo que son, e unha de algazos, non é significativo, pois non hai que ver máis que a cantidade de mariscadores que sodes realizando esa limpeza, non? Eu creo que eso dá unha dimensión do proxecto e do respaldo que ten nesta comunidade. Se non se trata solamente de recoller o lixo e de concienciar a xente para que recollan lixo da praia, senón que se trata tamén de establecer accións para que ese lixo non chegue, educar as novas generacións, educar tamén as vellas, a nos mesmos, para intentar, pois eses contenedores que están preto da praia, eses contenedores, pois intentar tomar accións que eviten esas cousas. Despois tamén a recollida de argazos. Esta é unha nova medida que podemos implementar este ano e que vai axudar tamén á recuperación dos bancos marisqueiros. Moitas veces eses argazos pois están comprometendo a supervivencia dos recursos e podemos implementar esas xornadas de recollida de algas e que se poidan pagar con esta orden de axudas. Depois tamén, con este plan, podemos agora mellorar tamén as infraestructuras dos portos para a recollida do lixo, para a recollida de residuos, digo, por se non o contemplastes nesta, na próxima se pode contemplar. Para a recollida pasiva. Sí, para a recollida pasiva. E despois tamén a innovación, é dicir, poder innovar sobre que facer, aquí o estades facendo dunha forma moi creativa, que facer con ese lixo unha vez que se recolle, pero, bueno, digamos que tamén se pode investigar e se pode intentar buscar novas vías para a recollida. E, bueno, creo que con esta liña de axudas que empezamos, esta é a primeira do seguinte período, creo que temos unha oportunidade de mellora, unha oportunidade de seguir traballando e creo que sodes un claro exemplo de como hai que traballar, vale? Eu creo que vades demostrando con todo o que levo visto agora de anos anteriores e co proxecto que tenes agora encima da mesa, que este é o camiño é facer estes proxectos, implicar ao que é o sector para recoller o lixo e manter a costa limpa, e nada, simplemente darvos os meus parabéns, as meus felicitacións, e, bueno, xa estou enterándome aquí de moitos proxectos que estades facendo neste sentido e visitareivos con máis frecuencia e, sobre todo, bueno, coñeceros, creo que é o camiño que hai que seguir e nada máis. Moitas grazas. A empezar a traballar agora no proxecto. Moitas gracias a todos por veres. Pues aquí estamos en el aula de la Cofradía de Noia. En el marco de Econoia 5 hay un taller, hacemos un taller con plásticos que tenemos aquí por toda la sala en cajas para que los participantes hacen obra creativa, que inventen cualquier cosa de estos plásticos, los montan con pistolas de silicona y también con herramienta que hay. Después lo pueden pintar y todo esto hacemos para concienciar sobre el tema de los plásticos en los mares. En la orilla nos llega todo este material, llega en toneladas lo que flota en el mar, y una parte recogemos y ofrecemos aquí a los participantes de los talleres para hacer sus obras de arte. Alicia y yo hacemos esta labor para concienciar las personas y sobre todo los niños, que es el futuro. Ellos tienen que vivir con los problemas del plástico. Para min é pararnos, darlle unha volta ao tema do consumismo, o tema de aproveitar recursos, porque o planeta non é infinito e con isto, con estos obradoiros, a xente dámonos conta que cando chegan aquí e ven o lixo, o respetan. E como que parece que non collen con tanto, non? Cando imos a Ribeira collemos, parece que non vale para nada, non? Pero nos o que pretendemos é esa economía circular, ese aproveitamento de recursos, de darlle unha volta e dicir para que mercar si xa temos, non? Porque ao final isto xa é un valor, xa lle dan valor.
Y bueno, pues sobre todo eso, que disfrutar pues estos días a través do arte, pero concienciándonos. También intentamos ofrecer un poco una opción de un siguiente paso. Cuando la basura está recogida, pues podemos aprovechar esta basura para hacer algo. Otras personas lo hacen de otras formas, por ejemplo, se hace bolsas de velas o el aula sostenible de Freixo pues tritura el plástico y hace cosas nuevas. Pero bueno, estos pequeños pinceladas pues valen para la concienciación y pues dejar a las personas pensar y evolucionar en la forma como ven los recursos de esta tierra.